efectivamente, se queremos avanzar como país, se queremos construir como país, temos que xuntar forzas, que unirnos e poñer por diante a nosa bandeira e o noso símbolo nacional. Non é hoxe un día especialmente fermoso, tamén emocionante, facer este izado da bandeira galega en Barreiros, por estar rodeada de, como decía Anxo, de compañeiros, de veciñas e veciños que aman este concello e, polo tanto, tamén este país. É especialmente emocionante e simbólico facelo nesta Praza do Souto, que é unha praza tan querida pola veciñanza non só de San Miguel, sino de todo o concello, porque pretendemos recuperar, que volva a ser epicentro social desta parroquia e, polo tanto, de todo Barreiros. E, ademais, é unha praza chea de simbolismo, non só porque hoxe vai ondear con carácter de permanencia a bandeira galega, sino porque preside a casa natal do noso veciño Antón Moreda, que tanto ten que contar na historia deste país. Unha praza onde estaba a Micaela, onde tantas nenas e tantos nenos, sen ser de San Miguel, incluso temos xogado aquí, e é unha praza que sempre acubillou a todas as persoas que amosan amor por este concello e, polo tanto, por este país. Como decía Anxo, como se ven desenvolvendo neste acto, izar a bandeira hoxe aquí é poñer en valor os símbolos do país, é poñelos en valor, poñendo ao mesmo tempo en valor a nosa cultura, a nosa historia e, polo tanto, afianzando a base para facer futuro. E iso estamos especialmente orgullosas de contar con participación, por exemplo, de Sara, que, como tantas outras nenas e nenos, temos a esperanza plena de que construan o futuro que merece este país. Facelo rodeada, como decía, de tanta xente que amosa o amor polo propio, que nos amosamos orgullosas e orgullosos do que somos, e que o único que queremos é estar en pé de igualdade no mundo con outros povos que non creemos que sexan menos nin máis que a nós, simplemente que somos iguais. E ese tamén é a función das institucións. Por iso, dende o primeiro momento en que Vía Galega nos achegou esta proposta, a acollemos non só con alegría, sino con firmeza, porque acreditamos que é necesario normalizar a presenza dos nosos símbolos, dos propios, dos que nos identifican a todas e a todos nos lugares públicos desta terra. Calquera persoa que veña aquí, calquera persoa que pase por Barreiros, verá que somos galegas e galegos orgullosos de selo, porque fronte ao que moita xente está tratando de inocular utilizando as bandeiras como xeradoras de odio, a bandeira galega non xera odio. A bandeira galega é a bandeira do amor, da paz, da solidaridade e do acollemento, como foi sempre este país. En Galiza somos un pobo irmáns dos outros povos, e por eso a nosa bandeira arroupa a calquera persoa que se sinta orgullosa de ser galega e que, como tal, queira estar no mundo. Dende hoxe, en Barreiros, ondeará esta bandeira para recordarlo a calquera que pase e nos visite. Así que, orgullosas, orgullosos sempre, amosemos o amor pola nosa terra, porque non será en balde. Moitas gracias.